Ola a todos e a todas, o meu nome é María Hermos, son a directora de Compensación, Talento e Igualdad do Grupo Galejobs. Vamos a desmontar mitos, e o primer mito, ou bulo, non sei como lle queredes chamar, que está rondando por as redes de internet, é que a partir do 7 de junio do 26 todas as empresas van a ter que reportar sobre os seus sistemas de compensación e informar sobre a súa brecha salarial. Este bulo é super explícito e é un bulo casi que legisla. Por qué? Porque o que nos din é que a partir do 7 de junio a directiva será exigible, as normas da directiva, o articulado da directiva, será exigible para as empresas. O máis surrealista de todo isto é que se nos indica que todos os seus preceptos e articulado serán exigibles para todas as empresas españolas e, lóxicamente, galegas. Cal é a realidade de todo isto? A realidade é que a directiva, como todos e todas sabemos, entrou en vigor o 6 de xuño do 2023. A propia directiva non só aplica ao Estado español, sino que aplica a todos os países da Unión Europea. Os Estados membros, lóxicamente España entre eles, van ter que traspoñer a directiva antes desa data, antes do 6 de xuño do 2026. Pero isto non quere decir que a directiva europea se aplique directamente a partir desa data, sino que o Estado español vai ter que traspoñer esa norma. Mentras o Estado español non traspoña a directiva, todas as normas e exigencias desta directiva non van poder ser exigidas polos nosos ciudadanos. Non existe unha aplicación directa cara ao eido privado, cara ás empresas. En canto á transparencia da brecha, a directiva marca unha posta en marcha progresiva, que xa pasou co Real Decreto 902. Que significa isto? Pois significa que según o número de persoas que teña a túa compañía, os informes de brecha presentaránse antes ou despois. Se a túa empresa ten máis de 250 persoas traballadoras, o informe de brecha terá que ser presentado antes do 7 de xuño do 2027 sobre os salarios do 26 e este informe terá carácter anual. Se a túa empresa ten entre 150 persoas traballadoras e 249, ese informe de brecha tamén será o 7 de xuño do 2027 sobre os salarios do 26, pero o informe terá que ser presentado cada 3 anos. Se a túa empresa ten entre 100 e 149 persoas traballadoras, xa nos iríamos al año 2031 e tamén estaríamos ante un informe que ten que ser feito cada 3 anos. Polo cal, en resumen, ollo, a directiva ten a fecha límite de transposición o 7 de xuño, non nos volvamos ahora pensando que tengo que ir corriendo y teniendo mi empresa todas las políticas salariales y de compensación listas y todos los informes de brecha salarial listos, no. É unha fecha límite de transposición. Si se traspón finalmente, probablemente veremos que eses informes de brecha van a ter esta progresión de incorporación nas nosas prácticas de recursos humanos nas compañías, pero non quere decir que o resto de normas e de articulado da propia directiva se aproben e se teñan que aplicar a partir desa fecha. Así que vamos a ello, intentemos romper estes bulos de internet e ser un pouquiño profesionales. Un beso.